As organizacións fomos AXIR, AMI, BRIGA, Comités, Galiza Nova, ISCA, Liga e Xeira. Damos paso á leitura do manifesto. O 24 de xullo de 2013, as mozas e mozos de Esquerda Nacionalista Independentista Galega saíamos ás rúas na véspera do Día da Patria para manifestar unha clara e unánime vontade, a de sermos artífices do noso propio futuro, loitar e conquistar a independencia para o noso país. E a pesar do silenciamento da prensa sistémica, non fomos dúcias de máis centos a xovens que participamos nunha nutrida manifestación de rebeldía e orgullo juvenil, unha manifestación de entusiasmo e alegría daquelas e aqueles que ansiamos unha Galiza soberana e con futuro. Hoxe, só un ano despois daquela memorável data para o momento juvenil galego, podemos afirmar, sen cualquier medo a equivocarnos, que aínda contamos con máis razóns para sair ás rúas e reivindicar máis alto e con máis voces que España, o patriarcado e o capital son os piores inimigos da xuventude galega. É que desde 24 de xullo de 2013 somos 27.000 xovens menos na Galiza, 27.000 xovens que fuxiron ao veren negado acceso a un traballo digno na súa terra. En menos de 5 anos perdemos 120.000 galegas de entre 15 e 30 anos, acelerándose tráxicamente a grave crise demográfica que sofre o noso país. O desemprego xuvenil aumentou 35% e os nosos salarios e condicións laborais empeoraron ao ritmo en que a Unión Europea, por meio da Troika, continuou impondo a aplicación de medidas destinadas a fomentar mobilidade e flexibilidade, isto é, emigrazón e precariedade laboral para a xuventude traballadora. Non encontramos como independizarnos economicamente e abandonar a adolescencia alargada da cual nos culpan, mas en cuxa falta de autonomía xuvenil queren que vivamos. Apenas un en cada 5 menores de 30 anos viven emancipados e baixando. No último ano, aprobouse unha lei que anula o direito das mulleres a decidirmos sobre os nosos corpos, que clandestiniza o aborto e impón legalmente a maternidade. 8 mulleres foron asasinadas polo terrorismo machista. A nosa lingua perdeu 25.000 falantes. Aprobouse elitista, españolista e machista a lonque. Un dos máis duros ataques contra o ensino galego e público dos últimos anos que afundan a persecución da nosa lingua nas aulas. Coñecemos tamén a sentenza que deixaba impunes os responsables da maior catástrofe ambiental que sofreu a Galiza, deixando claro o máis absoluto desprezo do capitalismo español por unha nación na que apenas ven recursos materiais e humanos que explorar a baixo custo para o seu beneficio. Desprezo polo noso povo que ficou claramente constatado cando a eficacia e seguranza do estado das infraestructuras de comunicación se saldou con a morte de dúcias de persoas en Angrois nunha clara negligencia ferroviaria pola que os responsables políticos todavía non responderon. E asistimos a un progresivo aumento da represión contra os movimentos sociais e a militancia independentista, que continúa a sofrer a continua perseguición e intoxicación do aparello represivo español, así como a aplicación de medidas de excepción e formas de tortura ilegal como a dispersión penitenciaria contra as presas políticas galegas. En síntese, en apenas un ano, vimos diante dos nosos ollos como as agresións do capital, España e o patriarcado se multiplicaron e se dirixiron certeiramente contra as xoves, contra as mulleres e contra o noso povo, forzándonos a emigrar, condenándonos ao desemprego ou á precariedade laboral, prohibíndonos decidir sobre os nosos corpos, impedíndonos o acceso ao ensino galego, público e de calidade, degradando e minorizando a nosa lingua, facendo o noso país un inmenso territorio onde enriquecer empresas eólicas, hidráulicas, da minería ou petroleiras, que non serán punidas pola brutal destruición ecolóxica da que son responsáveis, e, como non, perseguindo e castigando exemplarmente a que non usamos erguer a voz. Por todo isto, nós, xóvenes galegas e galegos, desde 2014, afrontamos este 24 de xullo, véspera do Día da Patria, cargadas de argumentos para sair á rúa a manifestar que non estamos dispostas a que continúen a destruir o noso futuro, a nosa nación e as nosas vidas. E por iso que a mocidade da Esquerda Nacionalista e Independentista Galega enviamos unha mensaxe urxente ao conxunto da xuventude do noso país, chamando a xuntarnos voces e forzas a autoorganizarnos para avanzar no proceso de autodeterminación do noso povo. Face unha necesaria República Galega, con rebeldía e entusiasmo, crearemos un verdadeiro refacho de poder xuvenil que rachará con as cadeias do patriarcado, do capital e deste cárcere dos povos que é España. Viva Galiza Ceibe! Independencia! Independencia! Independencia!